Moi bons días a todos. Moitísimas gracias por acudir a esta rolda de prensa. Comparezo para dar conta da reunión do Comité Clínico que mantivemos onte pola tarde, na que analizamos a situación actual que está vivindo Galicia como consecuencia da pandemia da COVID e como consecuencia da chamada quinta onda da pandemia, aínda que Galicia conseguiu sortear a cuarta onda. É certo que estamos a falar dunha onda distinta, centrada maioritariamente nas persoas menores de 40 anos, incluso con máis intensidade nas persoas menores de 30 anos que aínda están sen vacinar por ausencia de vacinas. E, polo tanto, a presión hospitalaria está lonxe dos niveis que se acabaron en xaneiro, do mesmo xeito que, afortunadamente, a taxa de mortalidade tamén está sendo menor que en meses anteriores. Pero tamén é certo que estamos nunha situación onde os datos son realmente preocupantes. E comenzo precisamente, como é habitual, sinalando os datos que neste momento temos en Galicia. 12.889 casos activos, rayando xa os 13.000 casos, 21 atópanse en UCI, son os mesmos que a xornada anterior, un 91% menos que no pico máximo da onda. Son 153 xa as persoas hospitalizadas nas últimas 24 horas, 25 novos ingresos e o resto, 12.715, atópanse con seguimento e vigilancia no ámbito domiciliario. 2.443 galegos ou galegas perderon a vida dende que se iniciou a pandemia. Nas últimas horas non houbo que registrar ningún falecemento novo. A nivel comparativo, é dicir, como estamos en Galicia en relación coa media de España, na tasa de incidencia 7 días estamos en 300 casos, xa próximos á media de España, que está en 327. A 14 días a incidencia está en Galicia en 466 casos fronte a 622 na media do conxunto de España. Nas UCIs e nas hospitalizacións estamos claramente mellor que a media de España. Na UCI ocupamos o 2,8% das camas, 5 veces menos que na media de España, que están no 12,2%, e en canto a hospitalización ocupamos o 2% das camas fronte ao doble en España, o 5,73%. En canto a positividade, é dicir, cada vez que facemos unha PCR, un test de antíxenos, a positividade que nos dá esos cribados, somos a terceira comunidade autónoma con menor taxa de positividade, estamos no 9,4% fronte ao 15% da media estatal. Sen dúbida, a situación epidemiolóxica, cos datos que acabo de referir, con independencia da comparación coa media estatal, ten empeorado. E ten empeorado dunha forma notable e intensa nas últimas semanas, con varias xornadas consecutivas de máis de 1.000 contaxiados en 24 horas. Unha evolución que ven provocada, sin dúbida, pola profunda interacción social, especialmente nos grupos non vacinados, e que se ten traducido nun notable incremento de contaxios que, como acabo de referir, nos últimos días superan os 1.000 contaxios novos cada día. Neste sentido, os grupos máis afectados son os de 12 a 19 anos e os de 19 a 29 anos. Nesas franxas de idade, a incidencia acumulada supera os 1.000 casos por 100.000 habitantes. Para que se faga unha idea, no grupo de 70 a 79 a taxa supera e está no entorno de 50, nos maiores de 80 está no entorno de 36 e, sin embargo, nos maiores de 12 a 30 anos supera os 1.000 casos por 100.000 habitantes. Nos últimos 7 días, o 80% dos contaxios novos teñen menos de 40 anos. Estamos, por tanto, nunha situación distinta ás situacións anteriores. Estamos con incremento exponencial de número de casos que se circunscriben no 80% dos casos a persoas de menos de 40 anos, é dicir, aquelas persoas que aínda non teñen nin sequera unha dose da vacina ou, no caso de 39 a 30,
as persoas que empezan a ter xa unha dose de vacina, pero que non dá, en ningún caso, cobertura suficiente para evitar o contagio. Tal e como apuntábamos antes, que a máis afectada sexa a población máis nova, supón menos danos que noutras ondas, dado que esta población é máis forte, máis sana, menos vulnerable, pero tamén é certo que non podemos baixar a guarda, dado que sería enganarnos a nós mesmos. Por que non podemos baixar a garda con independencia de que o foco este nas persoas mozas? Non podemos baixar a garda por varios motivos. O primeiro, porque tamén as persoas mozas lamentablemente sufren consecuencias dramáticas. Hai moitas persoas de menos de 40 anos ingresadas e hai persoas de menos de 40 anos nas unidades de cuidados intensivos. Concretamente, 8 persoas atópanse nas unidades de cuidados intensivos neste momento das 21 que temos en totalidade. En segundo lugar, porque poden estender esos contagios aos grupos de persoas xa vacinadas. A vacina non ten unha cobertura de inmunidade do 100%, está no entorno de 80, 85%, 90% nos mellores dos casos. Por tanto, hai netos que están contagiando os seus pais, os seus avós, e esos pais e esos avós están incrementando a incidencia de contagio e tamén están incrementando a hospitalización e as UCIs. Por conseguinte, acreditamos que os grupos de idade xa vacinados tamén se triplicou e mesmo se cuadriplicou en apenas 2 semanas o contagio das persoas vacinadas. E son xa tamén varias as persoas vacinadas que se atopan hospitalizadas en as UCIs. E mesmo se registrou algún falecemento de persoas que se contagiaron tras ter sido vacinadas con pauta completa. En tercer lugar, motivos de preocupación, porque a hospitalización estáse a incrementar de xeito salientable nas últimas semanas. Do 11 ao 17 de xullo se duplicou o número de persoas nas unidades de cuidados intensivos, pasando de 20 ingresados a 21. E dende o 11 ao 17 de xullo, a mesma data, triplicamos o número de persoas hospitalizadas en planta, pasando de 52 hospitalizados a 153. Pois ben, estas son as razóns polas que estamos preocupados e polas que vamos a adoptar unha serie de medidas. Ademais, as previsións que nos traslada o Comité Clínico, cos cálculos de incremento exponencial de casos a 1.000 novos contagios diarios e a porcentaxe que lle correspondería a esos 1.000 se non disminúe o número de contagios diarios en hospitalización e en UCI, preocúpanos. Según os cálculos do Comité Clínico, de manterse as tasas que temos na actualidade durante os próximos 15 días, superaríamos os 400 pacientes hospitalizados e os 100 nas unidades de cuidados intensivos. No caso de manterse 2 semanas máis, é dicir, dentro de 3 semanas, que sería a segunda semana de agosto, poderíamos chegar a un pico de 1.000 pacientes hospitalizados e 200 pacientes nas unidades de cuidados intensivos. Este é un pico inferior ao pico da onda máis expansiva, pero, dende logo, non é menor esta previsión que fai o Comité Clínico de acordo coas súas fórmulas e coa súa cadencia que obtén de resultados e de estudos comparativos. Ademais, o último motivo, o cuarto motivo, no que se basea a nosa preocupación é o incremento da taxa de positividade. Recordarán que moitísimos meses estivemos por debaixo do 5% na taxa de positividade e agora estamos rondando o 10%. O feito de que a media de España supere o 15% de positividade non pode tranquilizarnos, dado que Galicia está no doble de positividade que tivemos durante moitos meses, onde non superábamos o 5% e agora estamos aproximándonos ao 10%. Similar porcentaxe de positividade estáse registrando nos cribados. Por certo, cribados onde lamentablemente só acude o 40% da población chamada, maioritariamente menores de 40 anos. Este feito indica que a transmisibilidade do virus é elevada e que pode existir un número de casos non detectados que, a súa vez, están contaxiando a outras persoas.
Si de cada 100 persoas chamadas a cribado, 60 non acuden, a taxa de positividade é do 15%, do 40% que si acude, evidentemente estamos ante un risco certo de incremento de contagio como consecuencia de que o 60% non acude a acreditar a súa infección ou, pola contra, a súa liberación do virus. Ben, esta é a situación na que estamos. É certo que neste momento a hospitalización é unha hospitalización controlada, tanto nas UCIs como na hospitalización convencional, pero tamén é certo que a previsión e o incremento de número de contagios novos e o incremento da taxa de positividade nos fai reflexionar ao Comité Clínico, ao Servicio Galego de Saúde e ao Goberno para adoptar unha serie de decisións que trasladamos de inmediato. Ante esta evolución, temos que seguir actuando. A actuación radical é a vacinación. As vacinas están a resultar efectivas e están sendo clave para preservar a población máis vulnerable, é dicir, a población de máis idade, de novos contagios e de novos ingresos e de novos falecementos. Levamos dispensadas en Galicia 3,2 millóns de vacinas e 1,6 millóns de galegos xa dispoñen de pauta completa. Galicia é a terceira comunidade autónoma con máis porcentaxe de doses administradas, o 95,8%, case 4 puntos por riba da media estatal, que se atopa no 92,5%. Importante, somos a segunda comunidade autónoma con máis porcentaxe de población inmunizada. O 65,6% dos galegos teñen a doble pauta e, polo tanto, a inmunidade que facilita a vacinación. E somos os primeiros en población de máis de 40 anos. O 90% dos galegos de máis de 40 anos teñen xa administradas as dúas doses de vacina. A primeira comunidade autónoma en protexer a población maior de 40 anos de España, Galicia. Esta mesma semana imos rematar a primeira dose dos grupos entre 30 e 39 anos. A seguinte semana, do 26 de xullo a 1 de agosto, imos rematar a inmunización dos maiores de 40 e, ao mesmo tempo, comenzaremos a vacinar os menores de 29 anos. Próxima semana, do 26 de xullo a 1 de agosto. En total, esta semana, na que estamos a administrar 130.000 vacinas, lonxe das 240.000 que chegamos a administrar en semanas anteriores. O que está ocurrindo, polo tanto, é que temos menos vacinas no mes de xullo que no mes de agosto. Temos menos vacinas no mes de xullo que no mes de xuño e a previsión é que no mes de agosto teñamos un número de vacinas similar ao mes de xullo. Por tanto, como non temos vacinas, tivemos que frenar o número de vacinas dispensadas e esa é a nosa principal preocupación. Temos un problema de abastecemento de vacinas importante. Tivemos que disminuir o ritmo de vacinas no mes de xullo sobre o mes de xuño. E necesitamos máis vacinas para poder vacinar a toda a población e poder protexela. Estamos a ver como noutros países atopan problemas para vacinar, porque a xente non acude. O problema que temos en España é que a xente quere vacinarse, pero non hai vacinas para facilitarlles esa necesidade sanitaria. Temos o problema de que non dispoñemos de vacinas suficientes, penso que isto hai que recalcalo, e estamos rematando o mes de xullo e ata agora nin tan siquiera fomos capaces de vacinar as persoas de menos de 30 anos. Por tanto, este é o problema para non pensar que os problemas están no outro lado. Este é o problema principal. Non temos vacinas. O Servicio Galego de Saúde non posúe vacinas suficientes para garantir a inmunidade da población galega. Imos seguir reclamando vacinas, porque é a única medida eficaz, é a única medida segura, é a única medida útil para loitar contra a pandemia. Se tivéramos vacinas, non estaríamos adoptando as medidas que vou a relatar. Vamos a seguir, por tanto, mentras non teñamos vacinas suficientes, tendo que adoptar medidas.
Comenzando, en primer lugar, por elevar de nivel aqueles concellos que se atopan en peor situación, con niveles de incidencia moi alta, algúns deles superiores a 1.000 contagios por 100.000 habitantes nos últimos 14 días. Pois ben, hai 7 concellos que se atopan en nivel máximo, que son O Barco, Cambados, A Pobra, Boiro, Sanxenxo, Meaño e O Grove. Estos son 7 concellos onde viven 80.000 galegos e supón o 3,3% da poboación. É o nivel máximo de restriccións. Hai outros 29 concellos que se atopan en nivel alto. Na provincia da Coruña, 8. Melide, Portodosón, Carballo, Fisterra, Oleiros, Vimianzo, Arzúa e Ribeira. Na provincia de Lugo, 5. Burela, Viveiro, Cervo, Foz e Ribadeo. Na provincia de Ourense, 4. Avión, Barbadás e Carballiño, ademais da cidade de Ourense. E en Pontevedra estarán 12. A cidade de Pontevedra, a cidade de Vigo, a Illa da Arousa, Vila García, Vilanova, Marín, Pollo, Bayona, Gondomar, Nigrán, O Rosal e Tomiño. Neste caso, os concellos que se atopan en nivel alto supoñen unos 849.000 habitantes, é dicir, o 31,4% da poboación. O resto de concellos atópanse en nivel medio ou en nivel baixo. En nivel medio ou baixo serían 277 concellos, aproximadamente 1.765.000 galegos, é dicir, o 65,3% da poboación. Por tanto, estamos aproximadamente no 35% de población en nivel máximo de restricción ou en nivel alto e o 65% aproximadamente en nivel medio ou en nivel medio-baixo. Este é o panorama despois de aplicar os protocolos xa modificados e actualizados co impacto da menor hospitalización que temos nesta onda. E, por tanto, este é o mapa que vive Galicia neste momento. A maiores, tomamos novas medidas que buscan reducir a interacción dos grupos vulnerables, en risco de contagios, ao tempo que intentamos non castigar o sector e se permite reducir o impacto socioeconómico que supoña pechar os bares cada vez que subía a incidencia. Así as cousas, neste contexto de restriccións obxectivo, conforme ao protocolo, e tamén con este obxectivo de non castigar de forma desproporcionada a determinados sectores económicos, o Comité Clínico ten decidido establecer un control de acceso que garanta unha restauración e hostalería seguras. Deste xeito, exixirase para acceder ao interior dos locais da hostelería nos concellos en nivel máximo e alto algún de estos 3 documentos sanitarios. Ou ben acreditar certificado de vacinación completa, ou ben unha proba negativa nas últimas 72 horas, ou ben acreditar ter pasado a infección. Os menores de 12 anos quedarán exentos de acreditar calquer tipo de estos documentos e con este requerimento o que buscamos é a máxima seguridade o tempo de evitar o peche de bares, restaurantes e cafeterías, aínda que o Concello este no nivel máximo de restriccións ou no nivel alto. Búscase incrementar a participación, ademais, nos cribados dos menores de 40 anos, xa que, como indicaba antes, a día de hoxe só están acudindo 4 de cada 10 menores de 40 anos aos cribados. Pois ben, a todo agora, os establecementos en nivel máximo de restricción recordarán que se pechaba tanto o interior como as terrazas. E os niveles altos pechábase o interior e deixábase unha porcentaxe de terraza. Agora non imos pechar ningún. O que imos é pedir documentos acreditativos para asegurar que nos interiores de esos locales hai seguridade
para as persoas que acuden a esos restaurantes, a esos bares, a esas cafeterías e tamén para o propio persoal dos restaurantes, bares e cafeterías. Como quedan os aforos con este novo modelo? No nivel máximo, o aforo será do 30% en interior e o 50% en exterior e haberá que acreditar a vacina ou o PCR ou o test de antíxenos ou ter pasada a enfermedade para acceder ao interior de esos locales que estén en concellos de nivel máximo. No nivel alto, igualmente pediremos un documento sanitario e o aforo quedará o 50% no interior e o 50% no exterior para persoas non vacinadas. Por tanto, exiximos no interior dos niveles máximos e no nivel alto, no interior dos establecementos, exiximos ou ben vacina, acreditación de vacina pauta completa, ou ben PCR nas últimas 72 horas, ou test de antíxenos, ou ben acreditar ter pasada a enfermedade para ocupar o interior dos locales. Non así as terrazas, onde non será imprescindible acreditar un documento sanitario como os que acabo de referir. Non será necesario ningún documento sanitario, polo menos de momento, en nivel medio, onde o aforo será do 50% en interior e o 50% en exterior, e tampouco no nivel medio-baixo, no que aforo será o 50% en interior e o 100% en terrazas. Isto é como queda, en definitiva, a hostalería, de acordo cos criterios de seguridade e cos criterios sanitarios. Si o 90% da población, 94% da población maior de 40 anos está xa con dúas doses e, por tanto, con certificado de vacinación, toda esta población non terá ningún problema para ser usuario no interior de calquer local con independencia do nivel máximo en que se atope ese concello. As persoas que non poden acreditar esa vacinación, pois terán a capacidade de acudir ás terrazas ao exterior dos establecementos. En canto ao ocio nocturno, como xa estaba previsto, permanecen pechados nos niveis máximo e nos niveis altos, podendo ocupar o 50% de aforo no interior, nos niveles medios e medio-baixo, e quedando o 75% en terraza no nivel medio e o 100% no nivel baixo, sempre acreditando proba negativa nas últimas 72 horas ou estar vacinado. Por tanto, no ocio nocturno proseguimos conforme as pautas que viñamos aplicando en anteriores semanas. Ademais, como xa coñecen, os locais será obrigatoria a instalación dun medidor de CO2, deberán de manter o requisito de contar con un rexistro de clientes e seguirá sendo obligatorio o uso de máscaras e a distancia de seguridade. E o peche se mantén a 1 da mañá para a hostelería e ás 3 da mañá para os locales de ocio nocturno en aqueles concellos onde estea permitido o ocio nocturno. A terceira decisión refírese ás reunións. Recordarán que no comité anterior considerábamos recomendación as reunións limitadas. Neste caso, vendo a incidencia de novos casos, xa solicitamos ao Tribunal Superior de Xustiza de Galicia autorización para exixir o control nas reunións. Pasa a ser obligatorio a partir de agora, de tal xeito que quedarán prohibidas as reunións de persoas non convivintes de máis de 6 persoas no interior e de máis de 10 persoas no exterior ou de 2 grupos de convivencia. Queremos evitar, por tanto, as reunións multitudinarias sen garantías que están tras un gran número de contaxios. Non podemos seguir vendo as imaxes dos botellóns, evidentemente, e de dúcias de persoas xuntas sen control. A cuarta decisión se refire ás reunións de non convivintes. Estarán prohibidas entre a 1 da madrugada e as 6 da mañá en concellos de nivel máximo e entre as 3 da madrugada e as 6 da mañá para os niveis medio e medio baixo, é dicir, para aqueles concellos onde aínda se sigue permitindo o ocio nocturno, dado que o nivel é un nivel medio ou un nivel medio baixo.
Para o resto, nivel alto ou nivel máximo de restriccións, non pode haber nas rúas persoas non convivintes entre a 1 da madrugada e as 6 da mañá en ningún concello que estea nesta situación. En todo caso, e como xa coñecen, as medidas que limitan dereitos fundamentais deben ser trasladadas para a súa ratificación ao Tribunal Superior de Xustiza de Galicia, polo que haberá que esperar a coñecer o seu posicionamento para a entrada en vigor exacta. Si entrarán en vigor, o resto das medidas, refírome ás medidas de aforos nos establecementos de hostalería, e esas entrarán en vigor o próximo sábado, é dicir, a noite do 24 de xullo. Aí entrarán en vigor o que se refire a aforos en interior e en exterior, en nivel de máxima restricción, en nivel alto, en nivel medio e en nivel medio-baixo. O resto, referido ás reunións tanto en domicilios como nas rúas, necesitaremos autorización explícita do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia. Lamentablemente, a estas alturas, seguimos sin lei para xestionar a pandemia. E por iso está habendo unha serie de sentencias contradictorias, aparentemente, nas distintas comunidades autónomas. E por iso os responsables da sanidade pública non poden tomar decisións de forma inmediata sin obter o visto de prace e a ratificación do Tribunal Superior respectivo. En definitiva, a evolución do virus está a ser mala e é preciso tomar novas medidas que afectan sobre todo a aqueles que teñen máis risco de contaxiar e de contaxiarse, que son as persoas menores de 40 anos. Sei que non son actuacións sinxelas nin agradables, e quero pedirlles disculpas por anticipado ás persoas ás que non podemos vacinar. É unha discriminación imposible de xustificar. Por que hai persoas que teñen doble dose e por que hai persoas que só teñen unha dose e moitas que nin sequera teñen unha dose, é dicir, están sin ningunha vacina. Lamentablemente, temos que ser sinceros, non temos vacinas e, en consecuencia, ninguén pode dar o que non ten. Se tivéramos vacinas, estaríamos en unha situación absolutamente distinta. Se tivéramos vacinas no Servicio Galego de Saúde, en menos de 2 semanas vacinaríamos a todos. E antes de rematar agosto, todos os galegos terían 2 doses e, polo tanto, alcanzarían a inmunidade. Se tivéramos vacinas, estaríamos nunha situación absolutamente distinta. Pero, lamentablemente, eso é unha situación hipotética, porque a situación real é a ausencia de medicamento. Isto non é así, insisto, debemos de actuar ali onde sabemos que se producen os contaxios e onde se producen as maiores interaccións sociais. Non podemos nin queremos castigar de novo co peche automático a un sector como a da hostelería que leva sufrindo durante estes último ano e medio e por iso, incluso en concellos que con protocolos anteriores estarían pechados na súa totalidade interior e exterior e en concellos que con protocolos pasados estarían pechados o interior, imos a facilitar a apertura do interior e do exterior, eso sí, exixindo vacinación, certificado de vacinación ou PCR nas últimas 72 ou acreditar haber pasado xa a enfermedade. E algo semellante ao que están a facer varios países no noso entorno, especialmente Francia, tamén Portugal, e outros países están avanzando pedindo certificados de vacinación para poder utilizar a hostelería en interiores, e nos parece que a fórmula máis axeitada para intentar capear esta situación de número de contaxios exponencial diariamente. A maiores tamén poñemos énfase en limitar as reunións de non convivintes. Non máis de 6 persoas no interior, non máis de 10 persoas no exterior, salvo que estemos falando de 2 unidades familiares, que no caso de 2 unidades familiares completas podería exceder de 6 no interior ou de 10 no exterior. E tamén limitamos de noite estas reunións. A partir da 1 da madrugada, só convivintes na rúa, e a partir das 3, só convivintes tamén na rúa, e entre 1 e 3
varía en función dos concellos coa taxa de maior positividade. Insisto, non son medidas agradables, pero imos tomando medidas en función da situación epidemiolóxica e en situación da evolución da vacina. Se non tiveramos vacinados o 95% da población maior de 40 anos, non poderíamos abrir interiores en Vigo, nin en Pontevedra, nin en Ourense, nin no conxunto de concellos que están en niveles de máxima restricción ou niveles altos. Por primeira vez, a pesar de estar en nivel de máxima restricción ou nivel alto, si imos abrir interiores na hostelería, eso sí, exixindo, lóxicamente, unha hostelería segura e, por tanto, unha acreditación da vacina, insisto, PCR ou antíxeno nas últimas 72 horas ou haber superado a enfermedade. Agardamos a comprensión, en primeiro lugar, dos responsables da hostelería, os que sempre lle pedimos máis. En segundo lugar, por suposto, a todos os galegos, e dunha forma especialísima, os galegos e as galegas de menos de 40 anos, e dunha forma todavía máis especial, os galegos e as galegas de menos de 29 anos, que aínda non temos ningunha persona vacinada, aínda que nos próximos días, próxima semana, empezaremos a vacinar cunha dose as persoas de 29 a 20 anos. Esta é a situación na que vivimos e esta é a situación que lamentablemente temos que xestionar, pero un non elixe a situación que lle toca xestionar. Un ten que xestionar a realidade. E a nós parécenos que as medidas que acabamos de propoñer son as medidas máis axustadas para mellorar a realidade e, entre todos, disminuir o número de novos contagios diarios. Mais nada, ata aquí a rolda de prensa. Se hai alguna pregunta, quedamos a disposición. Sí, os concertos que teñen un protocolo específico, como recordará, os concertos sempre teñen unha porcentaxe moi pequena de aforo, son concertos no exterior, son concertos sempre sentados e con distancia de seguridade e mascarilla. Por tanto, entendemos que cumplindo esos protocolos se poden celebrar, reitero, co protocolo actual, concertos no exterior, distancia de 1,5 metro, mascarilla durante todo o tempo do concerto e sentados. Sendo así e cumplindo o protocolo estricto, entendemos que non hai un risco máximo e entendemos que é compatible o concerto coa situación epidemiolóxica. Evidentemente, non estou falando de concertos no interior, nin concertos de pé. Eso está prohibido. A partir de 10 personas, eso está prohibido no interior dos establecementos ou dos locais. Refírome a concertos. E, por suposto, de pé está prohibido en todo caso. Sí. Sí. Perdón. Vale. Sí, Europa Press. Bos días, presidente. Quería preguntarlle en primeiro lugar se no nivel máximo de restriccións o peche perimetral vaise eliminar tal e como estaba agora mesmo figurando no Diario Oficial de Galicia. Entendo que xa, polo que dixo, xa se enviou ao Tribunal Superior de Xustiza de Galicia a petición de autorización. Non sei se teñen un cálculo de cando poderían estar esta resolución feita. E sobre a entrada en vigor, vostede dixo o sábado 24, é a pregunta que facemos sempre. O venres pola noite xa entraría en vigor, entendo, estas novas restriccións, digo, á hora de pedir as PCRs e certificados de vacinacións nos concellos de nivel alto. E con respecto á vacinación, vostede di, non hai vacinas. Pensa que o Goberno de España debería rachar coa compra única da Unión Europea e buscar máis alá vacinas para aumentar o suministro que chegue ao país e se arrepinte ou se arrepinte o Comité Clínico de non ter posto medidas no Concello de Sanxenxo máis restrictivas a semana pasada á vista dos datos de que agora entra de repente no de máximas restriccións. Gracias. Ben, sobre o peche perimetral, cos datos que temos, coa experiencia que temos, coa información que estivemos manexando, non vamos a exixir o peche perimetral nos concellos galegos. Por tanto, hai mobilidade
Mobilidade, lóxicamente, nas franxas horarias, é dicir, só con convivintes a partir de determinadas horas da madrugada en función da situación epidemiolóxica. Por tanto, non hai peche perimetral en ningún dos 313 concellos galegos. As restriccións son restriccións de persoas non convivintes a partir da 1 da madrugada ata 6 ou a partir das 3 da madrugada ata 6 en función do nivel de infección de cada concello. Neste momento, a asesoría xurídica está motivando e redactando a solicitude preceptiva ante o Tribunal Superior de Xustiza de Galicia. Entendemos, se a asesoría xurídica así é capaz, de remitir hoxe formalmente a solicitude. Nos importa moito máis que a solicitude estea fundamentada que tardar unhas horas ou incluso un día, porque o importante é fundamentar para que os xuíces con fundamentación epidemiolóxica, distinguindo territorios e municipios en función de criterios obxectivos, poden tomar a decisión máis acertada. Se un se precipita e non se fundamenta de forma axeitada e non se concreta territorialmente as medidas, nos situaríamos ante o risco de non ter o visto en prace do Tribunal Superior, como ocurre en outros tribunales superiores de xustiza noutras comunidades autónomas. Si somos capaces, no día de onte solicitaremos ao Tribunal Superior e, senón, nas primeiras horas de mañá. O que ven sendo habitual é que o Tribunal Superior se pronuncia nos entornos das 48 ou 72 horas. Vamos a ver, neste caso, cando podemos ter a resolución do Tribunal Superior. Cando entra en vigor os aforos relativos á hostalería, o venres ás 24 horas, é dicir, o sábado ás 00. Por tanto, os venres ás 24 horas, é dicir, ás 12 da noite, ou, dito de outra forma, o sábado a primeiro minuto do sábado entra en vigor, como ven sendo habitual nas medidas que adoptamos no comité os martes de cada semana. En relación con Sanxenxo, o que houbo simplemente é un impacto da población flotante. Hai que ter un mínimo de interpretación das situacións. Sanxenxo cuadriplica, triplica ou multiplica por 4 a población flotante, por lo tanto, hai que axustar ese feito a unha cuestión fundamental que é a idiosincrasia específica de Sanxenxo durante estas datas, non? Pero cando toca, xa sexa Sanxenxo ou outro concello, aplicamos as medidas. Por conseguinte, Sanxenxo está nunha situación de risco extremo, aínda axustando a población flotante, en risco extremo queda, lamentando profundamente, pero non podemos facer ningunha excepción, ni con Sanxenxo, nin con ninguén. Na anterior semana, Sanxenxo estaba nunha situación que co censo ordinario estaría nun nivel de maior restricción, pero co censo extraordinario que ten Sanxenxo entendimos que deberíamos de implementar esa situación obxectiva, que é a población que vive actualmente nun concello. Cando multiplica por 3 ou por 4 a población censal, non podemos só utilizar a población censal, porque sería unha medida desproporcionada. Alguna cuestión máis? Perdón, sí. Sí, perdón. Bueno, o que está ocurrindo é que dimos unha data de que en agosto xa estaba todo solucionado con unidade de rebaño. Eu creo que o Goberno se equivocou outra vez. Primeiro, nunha data triunfalista de inmunidade de rebaño do 18 de agosto. Segundo, na porcentaxe axeitada para considerar inmunidade de grupo, porque senón é do 70%, é como mínimo do 90, 95. En terceiro lugar, de non acreditar e non explicar a xente moza que este verán non habería vacinas para a xente moza. E, por tanto, este erro triple é un erro que non é menor. Todavía non sabemos as vacinas que nos van chegar no mes de agosto, no mes de setembro. Estamos vivindo con moi pouca antelación a planificación que nos traslada o Ministerio de Sanidade. Pero é imposible de explicar que no mes de xullo, este mes, teñamos menos vacinas que no mes de xuño.
Isto é imposible de explicar á población. Lamentablemente, esta é a situación na que está vivindo España. O que ten que facer o Goberno central é moi fácil dar consellos, é máis difícil conseguir vacinas. Por tanto, non creo que deba de pronunciarnos respecto. O que sí digo é que España ten servicios de saúde que poderíamos garantir a inmunidade do 100% da población maior de 12 anos no mes de agosto. E, lamentablemente, isto non vai ocurrir de seguir así ata o mes de outubro ou principios do mes de novembro. Por tanto, hai un problema de abastecemento evidente e que está afectando desde o punto de vista económico, desde o punto de vista sanitario, á población menor de 40 anos. Sí. Hola, presidente. Yo quería preguntarle por el encaje legal de los certificados. Si hace falta que tengan que pedir también algún tipo, de medida al Tribunal Superior de Justicia o si es una medida que se puede aplicar. Ayer decía la ministra Darias que creía que necesitaban, ¿no?, una base legal a la hora de pedir esos certificados, esa pauta completa de vacunación. Entonces quería saber si va a ser necesario o no y también un poco cómo han reaccionado los hosteleros, ¿no? Hemos visto en ocasiones ya que ha sido complicado el hecho de controlar que la gente tuviera mascarillas en los exteriores. ¿Cómo va a ser este tema de los certificados? Si cree que será sencillo o no y cómo ha sido un poco la respuesta de los hosteleros. Gracias. Muy bien. Vamos a ver, los certificados en Galicia se obtienen de forma inmediata cuando una persona acaba la doble pauta, la segunda dosis de vacunación, y es que se emite y se le dirige a su teléfono el certificado de vacunación del Servicio Gallego de Salud. Con este certificado se puede presentar en cualquier recinto y para poder acreditar que este certificado está expedido. En Galicia también se expide de forma automática en los teléfonos el certificado del resultado positivo o negativo de la PCR. Y, por tanto, también esto es un sistema que se puede acreditar. Estamos en este momento intentando ver con las farmacias, dado que por fin se autoriza la venta de test de antígenos en las farmacias, cómo podemos facilitar desde la farmacia el certificado de test de antígeno negativo a cualquier persona que se lo haga en la oficina de farmacia. Esto todavía nos queda por coordinar. Desde ayer está autorizado este test, por tanto, no es fácil conseguirlo. En cuanto a si tenemos base legal o no, eso no le corresponde al Comité Clínico resolverlo, ni tampoco siquiera al Servicio Gallego de Salud, le corresponde a la Asesoría Jurídica General de la Xunta. Y nosotros entendemos que sí, que tenemos base legal. Porque, si no, ¿para qué vacunamos a la gente? ¿Para qué vale, qué utilidad tiene que el 94% de los gallegos mayores de 40 años tengan pauta completa de vacunación si eso no tiene ningún efecto desde el punto de vista de la hostelería? La opción sería cerrar la hostelería en su totalidad, en interiores y en terrazas, en riesgo máximo y riesgo alto. No creo que eso tenga mucho sentido. Los certificados de vacunación o certificados de PCR emitidos por las autoridades sanitarias son un valor sanitario incontestable y, por consiguiente, pensamos, en el ámbito de nuestras competencias de salud pública, que sí tienen valor. Hemos pedido, eso sí, al Gobierno y al Ministerio de Sanidad que regule con carácter general, como una norma emitida por el Consejo Interterritorial para dar mayor seguridad jurídica a todo el Sistema Nacional de Salud. Lamentablemente no hemos obtenido, de momento, esa decisión, lo cual lamentamos profundamente, porque si estamos vacunando y resulta que tenemos pocas vacunas y las vacunas que estamos dispensando no tienen valor en el ámbito de la hostelería, comprenderá usted que esto es imposible de explicar a los ciudadanos vacunados y al sector de la hostelería. No tiene sentido crear más problemas de los que ya tenemos. Y si tenemos solución para un porcentaje muy alto de la población, que esa solución sea útil también para un sector económico importantísimo, que es el sector de la hostelería, y mucho más durante el periodo de vacaciones en el que ese sector factura un porcentaje muy importante de su facturación anual y muchísimo más todavía en un contexto en el que los últimos 15 meses es probablemente el sector, junto con el de hoteles, más castigado por la crisis económica.
Bien, ¿alguna cosa más? Muy bien, pues le agradecemos como siempre. ¿En el grupo? Perdón, preguntan en el grupo de COVID, compañeros que no pudieron venir aquí, si no le importa se las voy a trasladar. Ah, vale. Sí. Es una pregunta de los convivientes. Bueno, preguntaban unas compañeras si podía aclarar lo de los grupos de no convivientes, que exactamente cómo se regula el grupo de máximo 2. Creo que ya lo aclaró lo de los máximos de 10, pero si lo puede volver a explicar, se lo agradecemos. Y ninguna pregunta más. Gracias. Muchas gracias. Bien, en relación con reuniones, lo que hemos implementado es pasar de la recomendación que teníamos inicialmente, recordarán, las semanas pasadas, a la coherencia de la obligación. Y es que vamos a solicitar al Tribunal Superior de Justicia de Galicia autorización para prohibir las reuniones en el ámbito privado de más de 6 personas en el interior o de más de 10 personas en el exterior, evidentemente excluidos los convivientes. Por poner un caso práctico, en una familia donde hay 4 miembros de esa familia, pueden venir 2 personas más a la casa, total de 6, o 6 personas más a esa misma casa si es en el exterior, total de 10. Esta es la regla. En el caso de 2 burbujas de convivientes, 2 unidades familiares que convivan, una unidad y otra unidad, entonces se podría sobrepasar los 6 en interior y los 10 en exterior, pero siempre acreditando que son familias convivientes, 2 unidades convivenciales. Por tanto, si en una casa hay 4 personas y viene a visitarla una familia completa de otras 7 personas, en ese caso, que sumarían 11, en ese caso sí estaría autorizado, porque son 2 unidades familiares de convivientes. Comprendo que es un poco complicado, sin duda, sería mucho más fácil prohibirlo y decir, no, más de 6 y más de 10 no se puede. Lo que estamos intentando es, a pesar de la complejidad, hay muchas personas que han venido, alquilado un apartamento para ver a su familia que vive en esa ciudad o vive en ese pueblo, y lo que pretendemos es que las 2 unidades familiares se puedan ver en una misma casa. Pero esto significa que la norma es compleja en su redacción y también compleja en su interpretación, pero probablemente cuando la veamos escrita lo podamos explicar mejor. Insisto, las reglas son 6 en interior y 10 en exterior, y en el caso de 2 unidades familiares podemos exceder de los 6 en interior y de los 10 en exterior. Y el cómputo es un cómputo riguroso. Si una familia es de 5 miembros, solamente puede venir a visitar una persona, porque cumpliría los 6. Sin embargo, si esa persona trae a su familia, que es la unidad convivencial, podríamos superar los 6 con independencia de que el requisito siga siendo 2 unidades convivenciales. Insisto, creo que esto en Navidad lo hemos explicado y viene y trae causa de otras experiencias que hemos implementado durante las ondas anteriores. Muy bien, muchas gracias por su interés y esperemos que el texto disminuya cualquier duda interpretativa. Muchísimas gracias.